Os locais do Ateneo Valle Inclán foron o lugar escollido polo Partido Galego para celebrar a súa asemblea, na que se elixiu o novo secretario local da formación, un cargo que recaeu na figura de Moisés Domínguez. No acto tomaron parte tamén o presidente e secretario xeral do partido a nivel galego, Xosé Mosquera e Maxi Vázquez, respectivamente. Nas súas intervencións, os dous incidiron na importancia de que a formación vai adquirindo peso na política actual galega. Nos dixemos xa cando fixemos o Congreso Constituinte hai escasas datas en Arzúa, que nos vimos para apoiar, para ser útiles para a sociedade, para ter unha posición galeguista, lóxicamente, porque entendemos que os problemas de Galicia, en boa medida, teñen que ser solventados en Galicia, xa que, obviamente, ten unhas condicións particulares, como ten calquera outra comunidade autónoma ou calquera outra nacionalidade de España, e, obviamente, porque entendemos que ten que ser baseado na nosa estrutura económica, que tamén ten as súas particularidades. A pesca non se goberna desde a meseta, de verdade. Non se goberna desde a meseta. É dicir, o que non estuvo en contacto cas bateas, cos arrastres, cos palangres e con todas esas cousas, realmente non entende da pesca, non? Acaba entendendo de que, bueno, as especies están en peligro, sí, pero hai máis cousas que eso. O novo secretario local, Moisés Domínguez, fixo alusión a cal será o principal obxectivo da formación a nivel local, que non é outro, segundo el, que construir unha ribeira mellor. Quero deixar claro que nós vimos coa intención de mellorar e traballar polos veciños de Ribeira. A nós non nos interesan os rifirrafes que existen entre os partidos actuais, como pode ser o Partido Barbanza Independente e o Partido Popular, ou o IPR máis o PSOE. A nós non nos interesa a política das disputas. Nós o que queremos é traballar e construir unha ribeira mellor. Domínguez esbozou tamén parte das liñas do programa do partido de cara ás vindeiras eleccións municipais. Así aludiu a proxectos importantes para o municipio, como a construción da nova biblioteca municipal, a residencia de maiores ou o remate da estación de autobuses, entre outros. Tamén falou da necesidade de mellorar o centro de saúde e apostar polas parroquias. Nas próximas semanas ten previsto manter unha serie de reunións por todo o concello para escoitar de primeira man as principais necesidades da veciñanza, para así poder incluílas posteriormente no programa electoral de cara ás municipais de maio.